Hola, o meu nome é Alejandra e son profesora de Economía da Xunta de Galicia. Estou a facer labores de voluntariado para levar a compra do supermercado ás persoas maiores que non poden sair por problemas sanitarios e tamén axudar ás persoas que teñen falta de recursos. A nivel persoal, axúdame moitísimo porque síntome útil, penso que podo axudar a persoas que o necesitan. O estar a vivir esta experiencia na Cruz Vermella fai que me replantee a necesidade que teño de axudar a xente. De seguro quedareime como voluntaria para poder seguir formando parte dos proxectos da Cruz Vermella.